queremos vos agradecer o feito de que hoxe viñerades aquí, porque ninguén coñece máis os problemas das zonas que os que vivides nela, e a nós o feito de escoitarvos tamén nos fai que todos e todas do equipo sexamos conscientes dos problemas. Evidentemente, cada mes imos a un ao vivo e a maiores entre os concelleiros, non todo o equipo, porque no ao vivo está todo o equipo, pero concelleiros ou alcalde tamén estamos tendo reunións, co cal seguiremos nos vendo, seguiremos falando, e agora non corremos, quedamos aquí e tamén podemos falar entre nós, vale? E gracias por vir a todos e a todas aquí. Que se a competencia do Concello, pois estupendo, e se non é do Concello, é de outro organismo, pois, como por exemplo a Xunta de Compensación, pois que poña os medios apropiados ao Concello para obrigar a quen teña que corresponder a que cumpra cas súas funcións. O Sub-25 estáse vivindo nel sin estar feita toda a recepción definitiva. Pásanos noutros polígonos nos cales danse licencias de primeira ocupación para permitir que se viva sin poder ter a recepción final e poder conectar. Entón, hai certos problemas que impediron a recepción definitiva. Eso nos obriga a que a entidade de conservación está sen constituir, polo tanto, quen debería facelo é a Xunta de Compensación. Para poder dar luz é necesario recibir a obra por parte do Concello e poñer a luz, e así co resto dos servizos. Mentras tanto, se podemos ir facendo algo puntualmente nas zonas verdes, aparte de requerirlo a Xunta de Compensación, pois poderemos ver a posibilidade de ir facendo cosas puntuais. Eu pediría que se mire moito que se faga dunha puñetera vez, pero que se faga ben, porque do contrario, se se plantea no Souto e se cometen os mesmos erros que se cometeron en Villestro, nos vamos a encontrar con que se volve a paralizar e vamos a estar sin depuración de aguas residuales durante outros 10 ou 15 anos. Está tendo un pequeno retraso porque este goberno plantouse diante do Ministerio do Medio Ambiente asumindo que nos cortaron todas as posibilidades de facer un novo traslado da depuradora. A nosa pelexa é porque esta se redimensione, porque o proxecto inicial eran 100.000 metros cuadrados, nós queremos reducilo a metade, que se mellore tecnolóxicamente, que se cubra para evitar cheiros e que se ubique nesa zona de xeito que non afecte ou que afecte o mínimo posible aos elementos patrimoniais e ambientais.